quero divorcio. E que levamos 17 anos casados e nunca tivemos problema ningún. Se eches unha madeira sen ter o certificado de que eres nifo. Pois ten prometido o certificado. Pero ti está. Ala, secuestrado, xa está. Que se parece que hai unha solución. Modesto, está secuestrado. Quén? Eu. Vou che dicir nada máis tres cousas. Pa-ya-so. ¡Carro! ¡Cállame secuestrado! Nada, Eduardo, que está enredando coa nena, sí. ¡Policía! ¡Socorro! ¡No me toques, eh! ¿Serios son os teus cuñados? Sí. Un millón de euros, na man. Tracatrá. Os cartos non se rouban. Dille, Moraima. O cartón non é roba. Pero que carajo... ¡Policía, non, está todo! É vosted aquí na empresa que me enseñou? Que é o vicepresidente ou o subdirector ou... Cuñado.